un traballador nato da música, da melodía, sobre todo da melodía. El busca por todos lados, dalle xeito a todas as cousas, e ponlle ritmo a todas as melodías. Algo especial, isto é algo especial. Saben de familia. Ademais de ser gaiteiro, pois dedicouse a investigar todo o tema musical relacionado con Moaña, o riquísimo folclore que hai aquí, consecuencia dos moitos ciclos atrás que levamos desde o século XII que naceu Moaña. Como músico, como investigador e como mestre, Xavier Blanco é un referente no presente da música tradicional galega. Como mestre leva Moaña desde 1985, adicado profesionalmente á ensinanza. De feito, foi un dos primeiros mestres oficiais de gaita da historia de Galicia. Como investigador, é probablemente quen máis profundizou na música de raíz, nunha zona dunha riqueza increíble, Moaña. Xavier centrouse nos pequenos instrumentos, neses sons máis humildes que nos achegan a esencia do que somos. E como músico Xavier Blanco é especial, distinto. Escoitalo a ele e escoitar a tradición. Séntese representante dos nosos ancestros e como a eles, co seu ritmo pausado e sentido, é capaz de traernos ao século XXI a forza e a sonoridade do pasado musical máis humilde, máis natural e máis auténtico. Alomea melonare. Para min a música é algo así como a armonía da vida. Como é Javier, gordo, un home precioso. Me imagino que sin música sería moito máis serio, moito máis aburrido, moito máis, non sei, armonía. A música é a miña armonía. E que máis che vou a dicir? Un músico máis músico que eu escoitei en toda a miña vida. E son anos a escoitar, Alá no medio da ría había unha chalana, rumba la rumba la rumba. Alá no medio da ría había unha chalana, rumba la rumba la rumba. Eran os de Moaña que andaban de parranda, rumba la rumba la rumba, la rumba del cañón. Eran os de Moaña que andaban de parranda, rumba la rumba la rumba, la rumba del cañón. Entramos na Escola de Música Tradicional de Moaña e mergullámonos no universo de Xavier Blanco. Isto non é un museo, senón unha aula de catalogación na que Xavier ten en torno a 1000 instrumentos catalogados. Desde os asubíos e chamos ata instrumentos pobres, pasando polas pequenas percusións ou os instrumentos de corda. Detrás de cada un deles hai unha minuciosa investigación de campo contrastada cun estudo comparado que determina a súa natureza e os usos que tiña. Unha maneira rigorosa de investigar que nos achega as nosas raíces musicais máis profundas. Así temos, por exemplo, neste panel que se chaman asubíos e chamos, que servían para, sobre todo, a comunicación. Unha das hipótesis que existe sobre a orixen da música nos dice que, ou nos fai ver que os primeiros instrumentos surdiron de que o ser humán copiou os sonidos da naturaleza. Así, por exemplo, podemos imitar o son da águila. Podemos facer o mesmo con este bugallo do carballo, que pode imitar o sonido da curuxa. Cos capuchóns das landras podemos facer diferentes paxariños. Bueno, deste xeito se comunicaban pois no medio, como decía antes, rural, campestre, natural, no monte, nas leiras, para avisar de perigo, para comunicarse, para chamar polo gando. Neste panel temos os toques, chamadas tamén pequenas percusións. Sirven, sobre todo, para acompañar o canto e as melodías. E este é un instrumento moi peculiar, se chaman os tamboriños, se unen
3, 4, 5 ou 6. Amadeu, farrapolla meu, ten un buraquiño que yo fixo meu tío Amadeu, farrapolla meu, cun seu grabulliño. A maioría dos instrumentos cos que traballo eu e cos que ensino pois son sacados da rebusca destes montes, das nosas leiras, dos nosos valos. A conexión de Xavier Blanco coa natureza baséase no respeto. Con técnicas aprendidas dos nosos antepasados é capaz de ver instrumentos nunha pola, nunha folla ou nun tronco. Neste caso vai descortizar unha sobreira. E ollo, porque pouca xente hai que o faga dunha soa peza. Iso sí, como é unha árbore protexida, veu co presidente da Xunta de Montes de Domaio. Os mellores meses para facelo son os de verán, porque a cortiza está seca e danase menos a árbore. Daqui sairá un instrumento a medias entre Xavier e a natureza. O Monte do Maio está cheo de cortizas. É un dos principales bosques de Galicia en produción de cortiza. Seguramente traído polos portugueses, que son os principales produtores da cortiza. Viñeron hai tempo unhas brigadas de portugueses a traballar concretamente na pedra e posiblemente os plantarán aquí. Isto hai que saber cortalo, hai unha tradición xa que nos enseña como hai que cortalo sin dañar a árbore e deixalo ben para que volva a regenerar. Isto ten un mogollón de usos. É dicir, tanto como artesa, para xoguetes, para cantidad de oficios, como pode ser a pesca, para que floten ben as redes. Isto, se lle colocamos unha pela aquí, podría ser un tambor, podría ser un bombo, e incluso se pode facer unha pandeireta, se poden facer moitísimos percutores. As posibilidades as temos aquí, se vedes ao noso redor, o monte, o campo. Hai xente que nace sabendo ver as cousas e outra xente nace, o mellor, con un veo diante ou tal. O mellor o que deberíamos é aprender a ver as cousas sin veo, sabes? Sin unha cortina diante. Si está todo aquí, está todo. Temos todo, o que ves é o que hai. Non hai máis que o que ves. Aí está todo, que é moito. Existe unha peza, digamos, que se cantaba a bordo, unha das poucas temáticas que hai sobre este tema, porque no mar normalmente non se cantaba, os mariñeiros cantaban en terra, se facía nestes balandros, que se adicaban a area e a pedra, que servía para quentar o frío. Meu santiño San Lorenzo, meu santiño San Xulián, curras cascas, curras cascas, curras cascas, curras cascas. Collo unha pedra do río e vou na tirar ao mar. Curras cascas, curras cascas, curras cascas. Movías o corpo e, bueno, que mellor maneira de mover o corpo que facelo acompasado, rítmicamente. Cascas, curras cascas, curras cascas, curras cascas. Dúas palmas coas mans, un zapateado cos pés. Curras cascas, curras cascas, curras cascas, curras cascas. Unha das áreas de investigación máis exixentes de Xavier é a que corresponde aos antigos cantos de labor. Cando non había radio nin iPods, a xente xa cantaba durante os traballos. E así foronse creando cantigas específicas para cada labor. Por moi duro que fose o traballo, sempre había alguén que sacaba unha cantiga. Así que nesas coplas están unidos o noso espírito máis alegre co máis traballador. O esquilado, o trasquilado, lle chamamos nós, faise normalmente un pouquiño antes de empezar o verán. Se fai para aliviarlle a calor aos animais. Coñezo algunha xente que o facía, pois, cantando, como unha cantiga de labor para facer o traballo máis levadeiro. Alomea melonare, alomea meloniña. Se van cortando as puntas e logo normalmente para que estea quietiña e pelarlle a barriga, a veces atábanna para que estuvera quietiña
e poderla trasquilar nun corte máis baixo, máis pegado á pel. Esta logo se afiaban e con ela se facía o tecido no tecelán. Chamacheme cunicheira, e te de mandar prender. O animal cantándolle, aparte de que fai o traballo máis levadeiro, tamén se tranquiliza. A voz, a cantiga, a música, un instrumento tranquilizador para os animais. E os animais, ao mesmo tempo, sinten amparo, o escoitar o seu dono, pois cantar, sinten a tranquilidade, perciben que non se lles vai a facer daño. Aloméamelo, niña. Aloméamelo, nare. Aloméamelo, niña. Que me quero ir deitar. A interpretación vai, con moita reflexión, vai paseniño, porque evidentemente o que conozco da antigüedade todo se facía moi paseniño, con moito respeto, empregando solo o que se necesitaba, e hoxe en día non é así. Hoxe todo vai moi a presa. Aquí temos o palleiro da erva seca, que se chama o medeiro. Logo de armalo, organizábase un botifora, unha comidela, para todos os que interviron no armado do medeiro. Normalmente, como a comilona a facían a base de galo, empregaban o testo da ola e a fouce de asentar a erva para producir a música. E tocaban e cantaban, mentras o resto dos asistentes troulaban ao redor do medeiro a xeito de ritual. Axudaime, axudaime, axudaime nesta letriña, que eu non me podo axudar cuesta miña gargantiña. Hai que afilala, a navalla de Pepe non corta nada, non corta nada, corta bastante, ten coidado, neniña, co estudiante. Ei, vai ese baile! Habrá quen pensa que invento eu instrumentos ou estas cousas. Bueno, xa me gustaría ter a capacidade de inventar a cantidad de instrumentos que manexamos, non? Non, o certo é que isto é produto de recoller e de beber das fontes máis antigas, non, que temos. A documentación que temos está basada na antigüedade. Hai un bandiño de mozos neste barrio de Tirán. Pa facer la cadeirada chamaron o sacristán. Gustan as jaimas peludas, aunque sean sin cocer. Me coras en caldeirada, eso sí que vou comer. Os instrumentos pobres non son outra cousa que útiles relacionados coas faenas e as labores cos cales os nosos antepasados facían música. Os nosos maiores van contando e nos van transmitindo e tal. Bueno, eu, tal e como me sinto facendo o traballo, me sinto un representante ou sinto que represento pois o meu avó, o meu tartaravó, o teu tartaravó, a todas aquelas persoas antecesores, a nosos devanceiros. Sinto que o represento facendo o que fago. Sempre te andas alabando, carallo, carallo. Co teu pai eche moi rico, carallo, carallo. A riqueza do teu pai, carallo, carallo.
Levan ao corvo no pico, carallo, carallo. Calquer persona maior que escoita un intérprete de hoxe en día, sempre o comentario que ten é: toca moi rápido, bule moito. Bailando pasa exactamente igual. Escoitas a xente maior que veillaban antiguamente e din: bulen moito, van moi a presa. Seguramente antes o facían máis paseniño. Podelo poñer dereito, carallo, carallo. Que de ti non necesito, carallo, carallo. Un dos instrumentos pobres máis característicos e a súa vez máis empregados era o fol para avivar o lume na lareira. Pois se utilizaba a súa vez como instrumento de acompañamento, tanto rítmico como melódico. O rítmico o facían pois, con movimento sinxelo de avivar o lume, non? Os 4 meses de luto non te acordas, miña vida, que chorando me decías: ímonos a Pardavila. Ali xuntos bailaremos, comendo ricas merendas para poñer na tua cara toda la sangre morena. E ahora viña a melodía. Si quieres, Juancito, miña honra saber, vaya a Pardavila, que alí a deixei ingrata. Mira que vas mal, tua honra perdida tendrás que pagar. No sentido laboral estou moi ben. Fun o primeiro mestre gaiteiro dunha institución en Galicia, a nivel oficial, digamos, en nómina. É dicir, dende o ano 85 son profesional en nómina, son mestre gaiteiro dun concello, do Concello de Moaña. Na igrexa de San Martiño atopámonos con Manuel Uxío, un home que coñece ben a historia de Moaña. Esta igrexa é do románico. A música tamén está presente nela desde que se fixo en máis de 1000 anos. Digno locanzorros como este, moitos son esculturas de músicos. Xavier Blanco é, polo tanto, o herdeiro dunha extensa tradición musical da zona. Sábese, por exemplo, que xa no século XVII en Moaña pagábasellos aos gaiteiros de maneira oficial, todo un puntazo, porque sendo moito ou sendo pouco que cobrasen, un salario estable nas festas era unha forma de ter ben acompasados os floreos da música co ritmo tan duro daquela vida. Desde 1641 que hai a primeira mención a un gaiteiro aquí que aparece nas cofradías, só se lle pagan a un gaiteiro. Pon, más 12 reales que llevou el gaitero por tocar el día de Nuestra Señora, da Virgen do Rosario. Este é do ano 1641. Depois hai outra, dice, el mayordomo, este é de 1712, el mayordomo sea obligado a buscar gaitero que toque el día de resurrección, Corpus Christi y Natividad, y por cada una de estas festividades haya de dar a dicho gaitero 12 reales. Es decir, que poñen o que lle pagaban, que tal. Era un hombre que vivía moi ben do seu traballo. Vivía moi ben do seu traballo porque, ademais da vida tan rica que había aquí, religiosa e profana, había as outras parroquias de alrededor, aunque máis pequenas, pois o chamaban para que actuara. Eu son de familia de gaiteiros, sempre o recordo, a familia do Soledás, e, bueno, e casi nacín no medio da música. Xa levo 26 anos dando clases e, bueno, o feito de traballar nunha institución me facilita tamén, me posibilita que poida investigar e que poida facer todo canto fago, non? Que máis pode pedir un profesional? O sea, nada máis. Teño todo. Estou moi contento de facer o que fago, porque verdadeiramente teño todo o que necesito para desenrolar o meu traballo.
Bueno, aquí temos os instrumentos tradicionais de corda. A maioría das cordas están feitas de liña de pescar, liña mariñeira. Antigamente se utilizaba tamén a crin de cabalo. Incluso tamén se facían cordas vegetais. Este que teño nas mans chamase cacho e tócase deste xeito. Vai tú, vai ela, vai tú pra casa dela. Despois do que xa levamos visto, preguntámonos por que haberá tanta variedade de instrumentos en Moaña. A hipótese que manexa Xavier Blanco fainos viaxar no tempo a desaparecida feira de Abelendo. O lugar onde se celebraba foi moi importante. O mar ou o feito de que Portugal estuvera tan preto daqui fixeron que aquela antiga feira viñeran todo tipo de mercaderes, cos que tamén viñan músicos, teatriños, cegos, artistas de todo tipo que estimularon a creatividade nos nenos. Así que toda esta riqueza musical que ten Moaña naceu das cousas da vida. Son cousas da vida que teñen que ser donde hai mulleres, homes ten que haber. Os camiños da feira atraían aquí a xentes de todas as partes. Viñen hasta de Portugal, de Zamora. Entonces sucedeu, para nós, sempre establecemos un paralelismo moi parecido ao Camiño de Santiago nunha escala pequena. Eu lembro os últimos coletazos do cego e do manco que viña a vender historias. Isto é un rabelo, é un dos instrumentos que utilizaban estes cantores que viñan á feira para interpretar as historias de cordel, que son estas que estes músicos recreaban un posto nunha esquina da feira para interpretalas e vendelas. Viñan os títeres, os que puñan o alambre andaban na bicicleta, viñan hasta incluso no mercado de abastos as peixeiras deixaban de vender o peixe abaixo e collían as patelas e viñan co peixe para arriba, as dos géneros. E viñan cantidad de músicos cos seus instrumentos, eso aseguraba que os rapaces logo, escoitar eses músicos, crearan música. Son cousas da vida que teñen que ser donde hai galiñas, o vos ten que haber. O seguinte tipo na clasificación de instrumentos son os cantores. Un deles, un moi representativo dentro desta familia, é a vara de sabugueiro, que é un instrumento primixenio, moi primitivo, e que se fai tocar cunha lengüeta sinxela e que son así de ben. Poucos gaiteiros hai na historia de Galicia que non aprenderan a tocar con gaitiñas de sabugueiro, de castiñeiro ou con canas de alcacén, instrumentos que enchían de creatividade musical as horas mortas, como por exemplo nas que os rapaces ían ao monte cogando. E nisto coinciden os gaiteiros de todas partes, en que aprenderon a tocar mentres vixiaban as vacas ou as ovellas. O aburrimento matábase ca música, e así uns chegaron a grandes gaiteiros e outros quedaron polo camiño. E hainos como Manuel, que despois de aprender a tocar cunha gaita de cana, acabou forxando unha vida de músico. Manuel Iglesias é clarinetista, músico de tuba e durante moitos anos foi o director da banda de música e da coral de Moaña. Me parece algo fenomenal, porque esa é parte da nosa historia, é parte da nosa persona, da nosa vida. Os instrumentos, os rapaces, sobre todo antes, porque agora, como dámoslle todo feito, todo ben de fábrica, pero antes había que facelos a man. Eso tiña moito máis mérito que agora. En todo lado se canta, en todo lado se toca, en todo lado se baila. No, eso forma parte da persona humana. Eso vai dentro de todo o mundo. Uns terán máis facilidades que outros. Hai que non ten sentido do ritmo, hai que non ten oído musical, pero a música gusta a todo o mundo e sirve para todo o mundo, hasta para as fieras. Este é un choquén, e se chaman choquén porque ven de galiña choca, non? Porque se lles parecía aos nosos devanceiros o son da galiña choca, que se toca cunhas canas e se toca arpexeando. Teño un canciño, miña nai ten dor. O máis pequeniño xa lle vai cos vos.
por Sambucho, Serracucho, Farruquiño, meu amor. Falaime, meu amor, falaime, falaime, que eu non falo a naide, falaime. Os galegos somos cantaríns porque levamos a música na alma. Estamos facendo unha corda da batea coa cría de mexilón, para que se faga adulta e crezca. Galiza é moi armónica e iso incitaba o cante, a cantiga. Castillo de Rande, adiós, Castillo Randés, donde foi a perdición da batalla co inglés. O 22 de setembro do 1702 chegaron as Illas Cíes, 19 galeóns. A música é unha forma de expresión, é unha linguaxe que para min transmite sentimentos, pode ter unhas connotacións do transcendente, do que non se ve, de algo que se nota pero como aire, que se nota pero que non se sabe exactamente o que é. Centos de homes batidos, barcos fundidos no inferno, ouro para a igrexa, a prata para o goberno. Ouro para a igrexa, a prata para o goberno. La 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 y la la y la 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 y la la la. Seguimos nesta viaxe musical para adentrarnos tamén nas curiosidades das raíces máis agochadas no tempo. Este é o son dun trombón moderno e unha caracola. Se dobramos a liña do tempo e xuntamos os extremos, vemos como Salva e Xavier nos descobren que a base dos instrumentos de orquestra se atopan aos instrumentos primixenios e tradicionais. Aínda que non o pareza, as similitudes son moitas. O pasado máis remoto e o presente únense para darnos outra visión, outro xeito de entender a música. O mesmo son, a mesma maneira de soprar, as mesmas características. Digamos que parecen almas semelgas con moitas cousas en común. A maneira de soprar é a mesma, un sonido moi característico, moi parecido. Parece mentira que unha simple caracola, co paso do tempo, co paso dos anos, transformárase nun instrumento de vento metal. Todos os instrumentos teñen unha raíz, todos os instrumentos veñen de algo, todos os instrumentos van a seguir evolucionando. A evolución enriquece tamén. É dicir, non pasa nada se moitos gaiteiros que temos moi bons, dos mellores que hai, non en Galiza, sino no mundo, fagan fusión, fagan un folk evoluído, gaiteiros comuns pois empreguen unha ornamentación espectacular. Non pasa, eso non pasa nada, eso é evolución. O que sí pasaría e estaría mal ou sería malo para a nosa identidade galega sería que non nos ocupáramos algúns de recoller e transmitir a raíz, a música máis tradicional, a música de raíz. Estamos na casa de Carmen, estamos diante dun ramo que é o símbolo do Botifora. Isto nos indica que Carmen ten unha bodega de viño donde afurancha o viño novo. Os taberneiros poden vir a probar o viño aquí, que Carmen lles pode vender. O ramo é o símbolo máis representativo do Botifora. Agora imos ver como se facía a proba do viño cando un adegueiro organizaba unha pequena festa, unha cata, digámoslo así, para que os taberneiros que ían probar o seu viño do ano foran máis convencidos. Este era todo un proceso de negociación no que o adegueiro tiña que convencer os taberneiros de que o seu viño era o mellor. A esta
decoración que temos aquí chamámolle a conquista, é dicir, a adegueira pon unha serie de produtos para degustar ao lado do viño, un pouco para conquistar os taberneiros, que son os que vendrían a comprar o viño. Entonces, degustamos o viño, e para que vaise ben, como solemos decir, o acompañamos de un pouco de queixo, un pouco de pan, un pouco de xamón, e entonces o viño apreciase mellor. Pero bebendo viño, conócenos o Papa, rumba la rumba la rumba, la rumba del cañón. Unha parte importante da conquista é a música. Unha tradición moi común aquí é tocar os palmos, non? E sobre todo sobre un bocoi, un barril, porque ten moi boa sonoridade. Como vai, como vai, como vai, como vai, como vai, ben vai, ai, moito ben, moito ben, moito ben, moito ben, moito ben, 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 ai, como vai, como vai, como vai, como vai, como vai, ben vai. Si queres que vaya a verte, 3 días pola semana, sacaras o ramo triste que tes posto na ventana. E o que se solía poñer na base do barril eran 2 cuncas grandes. Unha vez que quedaban totalmente baleiradas, que se bebía o viño, podíamos facer o trato. Era indicativo de que o viño estaba bo e se facía o trato. Entonces, os taberneiros preguntaban aos seus amigos, os mellores clientes, que tal, facemos o trato? Sí, Facemos o trato. Entonces, o que facía o bodegueiro era isto. Cantarlle a adegueira. Rosalía en Punseiros, a condenada, corto yo rabo burro, fixo unha saya, fixo unha saya, nena, fixo unha saya. Rosalía en Punseiros, a condenada, hasta la de arriba cando van cogando, espichan a vara e bailan o tango, e bailan o tango e maila muñeira, hasta la de arriba non hai que nasqueira. Trato feito, Carmen. Ele nasceu para isso, para tocar a música le basta nas unhas dos pés, Isso te lo digo yo. Un día calquera empeza a tocar as uñas e sale unha música tremenda, ou non? Despois de escoitar medio embelesados a música e o sentir de Xavier Blanco, queremos que nos mostre a súa fonte de inspiración e información. A señora Modeste, sen dúbida, unha delas. Con esta muller increíble aprendeu moitas cousas. Ela foi unha das testemunhas máis importantes á hora de achegarse, por exemplo, ás cantigas de labor. Apaixonada da lectura e da conversa aos seus 86 anos, a señora Modesta destila enormes cantidades de enerxía positiva e moita sabedoría. Antes non, o que quería a música tiña que facela. Por eso, para min, Javier é algo moi especial. Me encanta su música. Donde ten que salir? Do corazón. Porque todo sale de aí, mi hijo. Porque se en realidad non tes corazón, nin tes cantija, nin cantares, nin sabes manejar. Entonces pasa como un demonio que dunha vez chegou e vio un pintor que estaba pintando un ángel. E dixo o demonio, oiga, como estás a pintar ese ángel? Pois tan ben como a ti pinto eu, dixo o demo. E dixo o outro, dixo, pois toma mis arreos e píntalo. E empezou a pintar, pero en vez de salir un ángel, saliu un macho cabrío. Porque cada cual pinta o que sabe. Señora Modesta é a raíña da metáfora e a sabia de Moaña. Mi madre.
é a principal fonte da miña documentación. Moitas gracias, señora Modesta. Moi agradecida por eso, porque eu, Dios mío, hai nas parvas, pero máis que a min creo que non. Si vas lavar a bala pedriña, a balala é saber se move, porque se move non lava ben. Entón tens que puñelas ben forradiña, entón se vas lavar a bala pedriña, pon a túa roupa ricuncou que aquí está a miña, si hai non hai máis quen queira ricuncou, miña roseira. Entón respondía a outra, eu non son roseira, nin o quero ser, que eu non teño renta ricuncou pa te manter, si hai non hai máis quen queira ricuncou, miña roseira. Vamos. Traballador, inteligente e como todos os vos humilde. Eu son normal. Eu son unha persona normal e corriente que sabe o xusto e, bueno, iso sí, estou facendo un traballo que me gusta, que me apasiona e, bueno, nese sentido son un privilexiado, non? Porque fago o que me gusta. A Javier hai no que mirar con uns ollos limpios e perdóname que non sea que mires o que non é. Hai que miralo tal e como é. Un verdadero maestro de música. A unha moza no baile se lle miraba a punta do zapato que lle apretaba. Eso sería, nena, eso sería o bailador bailando que a pisaría. María ten blancas pernas, María ten blancas pernas, que ellas vin no corredor. Nunca vin pernas tan blancas a filla dun labrador. Nunca vin pernas tan blancas a filla dun labrador.